Explicar os diferentes trámites que poden realizar os gandeiros a través da Oficina Virtual Agraria era a finalidade da charla impartida esta mañá na aula CEMIT de Carballedo. Como poden facer consultas e trámites a través desa oficina, que sería o mismo que cando chaman por teléfono e poñen co seu DNI e a súa clave de acceso, pois dan de alta un animal ou unha baixa ou solicitan un duplicado dun crotal ou que sea, imos facer eses trámites todos a través de internet, da Oficina Virtual Agraria. Explicacións a través de casos prácticos que foron facendo paso a paso na páxina da Oficina Virtual Agraria, uns trámites para os que é necesario o DNI do gandeiro e a correspondente clave de acceso. Posteriormente, seguir as indicacións que se van dando na páxina segundo a tramitación que se queira facer. Pero no rural non todo o mundo conta cos medios e ca cobertura suficiente para facer este tipo de xestións a través de internet, polo que o Concello de Carballedo invita a que se realicen dende a aula de informática das dependencias municipais. Pero os gandeiros, se non poden conectarse nas súas casas, teñen a aula de informática do Concello que é de uso libre e gratuito e poden vir cando queiran facer os trámites desde aquí, desde a aula. Ademais, estás ti que tamén nos podes axudar. Eu axudaría sin problema a facer eses trámites, que non son tan complicados como parecen, e unha vez que veñen, se veñen ao banco ou veñen ao médico, poden aproveitar e veñen á aula e fan os trámites eses, porque todos os días tampouco non van facer eses trámites. Pois un día que lles coincida, poden pasar pola aula. A charla informativa de hoxe foi organizada polo Concello en colaboración coa rede CEMIT.